O presidente da Xunta, Núñez Feijóo, acaba de recoñecer o que vimos denunciando durante os últimos anos, e é que a decisión da fusión das caixas galegas en 2010 anunciouse en función dunha auditoría externa que, segundo Marta Fernández Currás e o señor Feijóo, avalaba a viabilidade desa fusión. O señor Feijóo acaba de recoñecer a gran mentira da fusión, e acaba de recoñecer que non era unha auditoría, como vimos denunciando nos últimos anos, que era un diagnóstico acelerado e, ademais, restringido a cuestións concretas, parciais e previamente fixadas polo propio goberno galego. Por lo tanto, a decisión económico-financeira máis importante dos últimos 30 anos en Galicia foi tomada dun xeito técnicamente chafalleiro e dende a máis absoluta mentira, sabendo ademais que mentían, como se acaba de demostrar e acaba de recoñecer o señor Feijóo. O señor Feijóo terá que dar explicacións en sede parlamentaria a toda a cidadanía como unha decisión deste calado foi tomada contándolle mentiras á propia cidadanía. E é máis, o señor Feijóo ten que deixar de ocultar a información aos galegos e as galegas e aos grupos políticos do Parlamento. De feito, esas cuestións previamente fixadas pola Xunta de Galicia, donde se lle decía á auditora que era o que tiña que estudar, que se chama a carta de encargo, segue oculta. A Xunta de Galicia segue ocultando esa carta de encargo, que é fundamental para coñecer que foi o que encargou o goberno galego á auditora. Na documentación que se nos aportou non estaba, solicitámola en reiteradas ocasións e se nega o goberno galego a dala. Que é o que agocha esa carta de encargo? Nos creemos que agocha unha parte máis da chafallada total do proceso de fusión comandado polo señor Feijóo e do que ten responsabilidades políticas. Igual que se agochan tamén os informes técnicos da Consellería de Facenda que nomea a propia Marta Fernández Currás na súa comparecencia escrita, pseudocomparecencia escrita, donde di que constan uns informes da Consellería de Facenda, de técnicos da Consellería, e que non aparecen na documentación aportada. Por lo tanto, non nos merecemos, a cidadanía non se merece un presidente mentireiro, é un presidente que minte en cuestións tan importantes e que acaban, ademais, cun resultado onde puxemos 9.000 millóns de euros de diñeiro público, onde se lle vendeu a precio de amigo a un banco venezolano, onde se prometeu unha caixa galega, Caixa de Aforros galega, e acabou sendo un banco privado e venezolano. Por lo tanto, o señor Feijóo ten responsabilidades políticas moi importantes neste asunto. Acaba de admitir que se lle mentiu a cidadanía galega e isto non pode quedar así. Por iso queremos que compareza no Parlamento galego para que dé explicacións, e en base a eso pediremos responsabilidades políticas por unha cuestión de tanta trascendencia.